Fai anos estuve aquí e estou nun entorno dos que merece que perdades un momentinho en visitar. Estou en Salcedo. Salcedo é un lugar da Graña, aquí en plena Serra do Suído. En este rego, o rego de Salcedo, e no medio das casas de Salcedo, baixo un regatiño moi pequeno, pero que logo se desploma neste salto tan espectacular. De verdad, este é un sitio no que se respira é paz. E diréis, Xanti tamén dixa todo paz. Pois a veces o digo, bueno, pero este é que xenera un pouquinho máis de paz, porque é como hai menos auga, o sonido é máis relaxante, o bosque que rodea o sitio é espectacular, e por favor, facerme caso. Fervenza de Salcedo agora está situada en Google Maps. É moi doado de chegar, andar moi pouquinho, pero ademais vale ir por un carreiro ao lado deste rego, que é deses sitios que emborracha, que empezas a andar e te sumerxe nun mundo máxico. Gracias por estar aí, amigos e amigas, e poñerme gusta. Hasta logo.